Unha dúbida que teño eu, Charlie, ti sais sempre da casa con empanada ou só cando ves a vernos a nos? A empanada é tradicional. Isto é unha maravilla, ten unha receta. Pero é que non podo traballar Ten así. moito glamour e Ten todo, glamour. hombre. Ten glamour, ten. Pero as túas. Pero pulpo da ría, É de polvo ou que? Polvo non, pulpo. Polvo é outra cousa. Vou te poñer a cargo de produción deste programa que vamos mellorar un montón, macho. Oye, que maravilla. Moitas grazas, Charlie. Bueno, Charlie, David, Charlie, non sei se vos coñecíades antes. E nos conoceremos sempre. Bueno, cociñeiro e panadeiro. Que tal se levan esos dous gremios? Moi ben. Seguro? Un non pode vivir sin outro, Ata día de hoxe. Sí, hostia, sí. A ver que carallo lle dou aos clientes antes de empezar a comer. Sabes, Ostra, o pan fai vos unha misión estupenda. Efectivamente. Que matar a fame para que mentre se esperan, eso está Adrián, claro. sabes unha cousa? Contame, Charlie. O pan é un artículo de lujo. O pan da mesa, se non hai, non hai comida. Bueno, é artículo de lujo se non é da gasolinera. porque Nada, iso- de lujo. Pan é artículo de lujo. O que fas ti, Falta o pan da mesa, non hai comida. E ti Non levaste hai ben cos sustancia. cociñeiros, Charlie? E ti levaste ben cos Ah, cociñeiros? porque non me vou a levar. Mira, este Dos teus, tengo de cañero, forza. é rock and roll. Pisa para arriba, É rock and roll, venga, chiste. Este pisa para arriba. Saquei bo rollo entre cociñeiros e panadeiros. Bueno, no, David, non sei se queres preguntar algunha cousa a Charlie sobre as empanadas. Ti aproveita que isto é como falar con Yoda. Velo así un pouco descoidado, pero é como... As tabletas. As tabletas de chocolate, esas, cuidado. Pero bueno, Non estamos sei en se tes forma, algunha dúbida sobre a panadería que che pode resolver. Eu Charlie. teño unha dúbida de un produto que son consciente de que se utilizaba fai tempo, sobre todo en Galicia, na nosa zona, incluso de Bueu, de Cangas, de Moaña, e que se deixou de utilizar durante un tempo, posiblemente tamén polo seu custo, non? É o millo corvo. Millo corvo é... Conocer moito, tú. Sí, eso sí. Si Aí plantaban levan ti, unha tradición, millo corvo aí a plantabas parte ti. de Cela e de toda esa parte de Bueu, levan unha tradición. A mí pasa algo contigo, Charlie, que cando falas en serio non te creo, macho. É que non te creo, macho. Pero sí, é certo, Pero sí. é un millo É que foi do millo corvo, Charlie. Ainda sigue, o que pasa é que o coste é algo fora de serie. Pois se hai costa aquí non pode vir o millo corvo. Ben, home, ben. Aquí non pode vir. Facemos bueno, ti- unha empanada ou que sea. E ti tes algunha pregunta para David? Tes un Sí, chef aquí que sí, por cuidado. supuesto. Este home é un futuro estrella Sí, Michelin, sabes, por non? supuesto. Eu díjolle Que lle vas por preguntar? os gases de nitrógeno ese, se fas as comidas con eses gases de nitrógeno. No, o sea, para nós mariconadas e xustas, non? Aí estamos, Corrupto. aí estamos, corrupto. Ao final, o nitrógeno líquido non penso que mellore unha comida, non? É dicir, entonces non utilizamos, non? Vou che dicir porque vou a comentar un problema porque estuvemos un día unha cena con uns amigos e comemos uns huevos escalfados con nitrógeno, ese gas nitrógeno. E así que o comeu, estuvo ben, outro tamén, e así, payasadas, non é? Pero este que larga un peido e os que estaban ali levantáronse todos e quedou el solo. E le dean por el culo. Ben? Eu que digo, Botou un peido nitrogenado. seguirá a Nitrogenado. rayos e truenos. Sí, non? Hostia. Eu que dixo que a comida tradicional é a mellor, que é máis limpia. Botas un peido, estás contente e falas con todo mundo. Non pasa nada. Estás dicindo, Charlie, que si comes caldo, botas un peido non pasa nada, tes amigos. Hombre, Pero si comes unha tortilla deconstruída... Pero se non claro. botas estás falando... Pero vamos a ver, Charlie, ahora entendo... Pero o nitrógeno... Agora entendo moitas cousas, o sea, que ese mentre gas- falas comigo, pode ser que estés liberando gas radón, ou que? No, pero Tes a costume de- gas volcánico deste que che dá que te sube, que te cago en Dios. Pero ti tes a costume, eres dos que libera gases mentre fala que a xente dá igual, normalizas este tipo de cousas. A mí caeme moi ben esa xente, estás falando de repente, ras, Eses son os holandeses, cando comen unha comida fuerte e tan chill, e teñen ou que erutar ou botar un peido e a gusto que den. Ese es comida. Entende? Un aplauso, Machado. Bueno, Charlie. Bueno, señor Adrián, espero que quero falar un momentiño con usted. Que queres Que falar? antes tiña un tricuernio aí, pero ahora se o maquillaron e quedou ben. Tens que falar pero todo, ten tío. un Tens que contalo todo. pendiente Esta xente aí... non me veu antes do programa, porque tes... Tes un pendiente aí que non me gusta nada, que non brilla. Que che entendes? pasa co meu pendiente, O pendiente tes que poñer un pendiente con perlas, que che Mira que dea chulada. máis realcio, porque ti tes esparpajo, va falando e todo, Mira, pero... eleva un pendiente e un pinganillo que non funciona. O pero pinganillo funciona, que se están dá falando imaxe de, jefes, dá se está imaxe de dicindo. presentador e xemos, xa E máis contemos... estas pantufas a min encántame.
Parece que veñen da Madroa. Entre o pendente e as pantuflas... Mira, notase que están usadas, Sí. Notase que están usadas, que as Pero non trouxen é da do teu casa. pé, é un pé máis grande esas pantufas. É un pé máis grande de que... Sí, a pantufa é máis grande que o pé. Ahora me sei onde che queda o pé, ti mismo, ve. El Mira, movimiento gay que tes, mira. Que faltón que eres, me cacho en día. O sea, que non che gusta o meu pendiente? No. Mira, isto levou dende os 12 anos. Máis pedras. Dende os 12 anos, ti non sabes o que triunfei eu con este pendiente. Ai, sí? Porque ahora leva todo o mundo, pero cando Pero leva o ese pendiente... poso o anillo do boi do Ince. Non me quentes. Pois ese é o anillo. Non me quentes. Ese é o mellor. Pois, oye, bueno pensar. Igual poño aí un pendiente no nariz e acabamos de... Ti que ti de tema pendientes, Pero guai, se non? en caso de que te A poñas... mí solo me queda un. Só che queda un. Vamos a... E non se ve. Efectivamente. Pero é mellor deixémoslo Son aquí. palabras maiores. Porque cando se pon de mala hostia, entendes? Collen no pro pendiente, sacuden e xa se pon quieto. Vale, Charlie, tes algo que facer os próximos 10 minutos, ademais de trolearme? Trolearme, no. Estamos aquí, opa. Estás a gusto, non? No, no. Por mira, esta empanada que trouxeches non se vai cortar sola. E seguro que a xente do público vai che agradecer. A que Hombre, sí? xa sí. A que sí? A que sí? Por que non vas cortando a empanada lá, oh? Sí, hombre, sí. Veña un aplauso para a empanada de Charlie! A min este home costa a vida, digo en serio. Chao, Charlie. Chao, chao. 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 É un ano de vida que perdo cada vez que o vexo, pero paso ben con el. Gustouche, Charlie? Moito, moito. Igual non coñecías un panadeiro como este, No, non? en absoluto. Por eso non salen do forno, Sí. normalmente, sabes? Por eso estañen no forno, porque si no isto... complícase. Bueno, antes de rematar, David, teño dúas cousas pendientes contigo. A primeira, estiveches dando voltas ao tema de que llevar a botar o noso caldo? Telo máis ou menos na cabeza? Mentre sexa legal... Liberdade. Este programa estamos moi pola liberdade, dentro da legalidade, que está moi de moda, a legalidade. É unha erva. Ahora ben, si é legal aquí ou non, pois tampouco descoñezo. Tampouco estiveches mirando o Código Penal, non? Efectivamente. Compañeiros en realización, estad atento disto, porque igual hai que cortalo. Xa vos lo vou avisando. Que ervas nos queres meter no... É unha erva de procedencia tailandesa. Se chama pandan. Erva e tailandesa. E se chama pandan. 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 E fúmase ou se bota no... As dúas. A ver, espera, David, vamos a ver. No, é unha erva... Polo de agora o teléfono non sonou, estamos a salvo. Estamos a salvo. Explícame, pandan ou pandan? Pandan. É unha erva, parece a folla que sale do puerro hacia arriba. É unha erva que nos utilizamos na nosa cociña para todos os caldos, guisos, fondos base, fondos de tradición. Pero é unha erva testada, quero dicir, xa empregaches moito, nunca pasaches polo cárcere por isto, ni nada. No, que van, absoluto. Seguro, por outras cousas igual sí, pero por isto non, non? Efectivamente. Efectivamente. Non quero sabelo, David. Pois cando queiras, bótallo. Vale, pois vamos alá. Vas por ela, colle aí e bótallo o pandan. Aquí a temos. De feito, mira o cheiro como arrecende a fruto seco. Que maravilla. No? É dicir, isto en cuestión de 10 minutos, todo isto vai a chirar a fruto seco que é unha pasada. Que maravilla. Dalle un ao público. Mirar por aquí, Que si nos colocamos, nos coloquemos todos. Ir pasando por aí, xa miraredes como cheira a fruto seco. Podedes arrugar un pouquiño para que salga un pouquiño máis o cheiro. É unha pasada. Vale, por veña, pandan, abordo. Vamos alá. Dalle caldo. E valas botar as inteiras? Sí. Se botan as enteiras para despois, unha vez que finaliza a cocción, se quitan enteiras. Perfecto, estupendo. Pois aí quedan macerando todo, Veña, vamos todo a xuntiño para a próxima visita. A próxima visita vai levar unha sorpresa. Esperemos que agradable e positiva. Pois, que che parece se agora imos para a nosa super mega cociña? Empezamos co teu petisco. Vamos. Imos alá? Vamos. A polo petisco de David, veña! Pequeños vai preparar algo rico seguro, ya que ten moi boas mans. Cada vez mellor, non? Hoxe como chos morros. Hoxe como Cando- chos morros. cando Mira que che queiras. digo, que maravilla, como está hoxe, Se non fora pola camisa, de verdad, facelle un contrato indefinido. Bueno, ti me dirás, David, que vas facer hoxe? Bueno, vamos a facer, como dicíamos antes, vamos a facer unha torrija de pan de millo, un pan da nosa zona, un pan tremendo, un pan caralludo. Que non fixo Charlie. Charlie, sentímolo moito. Que vamos a macerar un poquinho en tomate. Vamos a rallar un poquinho de tomate, vamos a macerar esta torrija de pan de millo en un poquinho de agua de tomate, agua resultante da ralladura.
E vamos a plantearlle encima, vamos a planchala, despois, vamos a poñerlle encima un pouco de sardiña afumada, unha sardiña quinda, bueno, pongo pescador de Villagarcía, se produce en Valladolid. O que pasa é unha sardiña É caralluda. que non sabedes, pero Pisuergo agora pasa por Vilagarcía. Non sabíades. É que- Pero é que outras bases está acabando con todo. Bueno, despois vamos a poñerlle por encima un pouco de caviar de aceite, vamos a poñerlle, como decimos antes, un pouco de pó de Mr. Corn, un pouco de pó de tomate, de pomodoro, e de base vai a levar unha mostaza de uva tinta, unha mostaza de uva de viño, de mostaza de viño, que mezclamos cunhas salsas orientales. E ¿no? todo isto para vos. Todo isto para vos, empanada, petisco, caldo. Ainda vos temos que cobrar por vir a este programa. Ainda... No, claro. Isto é unha experiencia, hai caldo, cómese, ríese, tal, cual, oye, pois... Bueno, esta vez non, pero decide os amigos que si queren vir, pois igual... Oye, 5 euriños pon os zapatos tamén, joder. Pon os zapatos, macho, pon os zapatos. Bueno, pois David, deixote aquí preparando os petiscos para esta xentiña, eu sigo co programa. Perfecto, Adrián. Fai a túa maxia aquí. Moitas Un aplauso para David!